Ben, pois o tema de hoxe, como vamos facer 2 programas consecutivos, como fixemos estes días, intentamos tratar como o mesmo tema dende dúas perspectivas diferentes. Non? O de hoxe iba un pouco sobre como os nesgos e os presuizos de xénero poden afectar aos resultados de investigación e a como se formulan os estudios. Así, dende un punto de vista un pouco máis teórico, porque mañán temos convidada, como outros días, xa vos imos contar un poquinho ao final de que vai ir, aínda que xa adiantamos polas redes. Non? Entón, non sei se vos sona este tipo de cousas que ás veces atopamos por aí, non? De presuizos que hai ás veces sobre o tema de como somos os homes e como somos as mulleres, non? Que ás veces dan lugar pois, a obras mestras do cinema e a literatura como pode ser esta, por exemplo, non? O sea, un peliculón tremendo, non? A mí o Obras título mestras pareceme tamén fantástico, a verdade. Sí, sí. Isto foi un bestseller realmente que deu lugar tamén non só a obras literarias, senón tamén a filmes e a moita literatura neste sentido, non? Sobre as diferencias entre homens e mulleres, sobre todo así dende un punto de vista máis, digamos, esencial, digamos, non? Ou innato. O sea, é evidente que existen diferencias biolóxicas entre homens e mulleres, non? Pero moitas veces nos movemos así no terreo do que é realmente diferencias biolóxicas ou do que poden ser mitos ou presuizos. Non sei que opinas ti, Javi, deste tema. Sí, a ver, a verdade é que é algo cultural, digamos, é unha cuestión na que nos movemos no día a día. Eu, cando estábamos falando sobre este directo, xa che comentara que decía, a ver, eu pouco teño que opinar, porque ao final, dende a miña posición como home, como privilexiado deste sistema, pero si é certo que todas as cuestións que imos falar limitareime a dar os datos sen emitir ningún tipo de opinión miña que non sexa baseada neses datos, digamos. Pero sí, o tema de... Sobre todo iso da peli, que ao final dicir que as mulleres son de Venus, os homes son de Marte, é marcar esa liña sempre de que as mulleres teñense que dedicar a unha cousa, os homes a outra. O sea, estamos predestinados polo xénero a iso, a facer determinadas cousas na vida, cando, pois, obviamente non é así. Claro, de alguma maneira, creo que o interesante do que imos falar hoxe é precisamente o tema de que datos temos, pero sobre todo que conclusións se extraen deses datos, non? Porque un pouco de as mulleres son de Venus e os homes de Marte é como que é un pouco a idea de que as diferencias biolóxicas van condicionar unha serie como de motivacións ou de maneiras de estar no mundo ou de preferencias, dedicacións que veñen predeterminadas, non? É dicir, non é só a diferencia biolóxica, senón que esa diferencia, de alguma maneira, condiciona a que te vas dedicar ou cales van ser as túas aptitudes, digamos, non? Claro. Sí, sí. Entón, aí é onde creo que entra un pouco tamén o tema de que ata que punto é real, non? E ata que punto é mito. Nese sentido, eu quería comentar hoxe un artigo moi interesante que, bueno, que sacaron en Ciencia tamén, pero, bueno, vou compartillar primeiro este. Vale, que se fai eco, o sea, que se fai eco doutro artigo de Conversation, que a súa vez referencia un par de artigos científicos que despois imos explicar, non? Un pouco o que comenta o artigo vendo unha investigación na que se revisaban os resultados de diversos estudos. Sí, mira, di Lady Gravitón, si podemos deixar as referencias. Creo que o máis cómodo, Javi, non sei que opinas ti, vai ser que se despois subimos a YouTube,
que na caixa de descripción podemos deixar despois os artigos. Sí, de todas formas, ou escribe, copia o link, o enlace, perdón, e podes poñelo aí nos comentarios, que xa lles aparece. Tamén, vale. Sí. Con que o copies e o poñas aí nos comentarios, xo tamén lles vai aparecer, pero sí, o que diría, poñemos todo o que se comente, ímolo mencionar, evidentemente, porque ademais tamén temos algúns vídeos, bueno, en concreto un vídeo, perdón, hai que mencionalo, por iso dos dereitos. Sí, pero podo irvos pinchando aquí tamén os enlaces, ten razón, Javi. Vale. A ver, este é o de ciencia. Vale. Ben, pois as autoras desta investigación, vale, deixo-vos aquí entón nos comentarios o link, vale? Este é o que estábamos falando. Un pouco o que veñen a explicar é que todos estes estudos nos que moitas veces se revisan cousas do tipo de, por exemplo, probas de imaxe, resonancia magnética nuclear e cousas que están así como moi de moda, non? E que parecen moi científicas, pois, digamos que a conclusión que sacan é que moitas veces os resultados que se extraen son adocen do que se chama en ciencia un salto de conclusións. É dicir, que de datos moi pouco significativos extraense conclusións como moi bestias, non? Vou poñer un exemplo. Por exemplo, todos escoitamos moitas veces isto de que as mulleres son máis emocionais que os homes, non? Seguramente. Iso intentou demostrarse, bueno, esta é a obra desta autora que revista estes estudos, que se chama A ilusión do xénero. Non? A ilusión, realmente a traducción correcta creo que sería o delirio do xénero, máis ben, non? Delusion ten unha connotación como un pouco máis de algo patolóxico, non a ilusión, senón o delirio. Pois ben, un pouco o que comentan é que cando se fan estudos deste tipo, por exemplo, non? Esas conclusións extraense de cousas, por exemplo, como observar que o sistema límbico, que é unha das áreas que están implicadas no tema das emocións, é maior en homes que en mulleres. Entón, dai extraese, ou de alguna maneira ratifícase o prexuizo de que as mulleres son máis emocionais. Claro, o que din as autoras é que esa observación pode ter miles de explicacións diferentes que a esta. Entón, que de alguna maneira dar ese salto ven a corroborar un prexuizo que teñen os autores do estudo, os autores da investigación. Entón, elas o que formulan, ademais, é que isto non é así en todos os casos e que a diferencia estatísticamente significativa realmente é moi pequena, e que en outros estudios semellantes nos que se aprecian diferenzas semellantes, as conclusións non son tan categóricas. Entón, de alguna maneira, non é que os datos non existan, senón que as conclusións que se extraen deses datos son como moi grandes, digamos, moi totalitarias, moi totalizadoras para o tamaño tanto da diferencia observada como do propio dato en sí. E en contradicción con este tipo de visións así máis globais, de como se comportan os homes, como se comportan as mulleres, elas propoñen un modelo de funcionamento cerebral nas que as diferentes áreas poden ter un funcionamento que sexa máis, vamos a decir, típicamente femenino, é dicir, na que as mulleres teñan como máis probabilidade de funcionar dunha determinada maneira e nos homes outra determinada. Pero isto podría combinarse no mesmo cerebro, é dicir, unha muller podería ter unhas áreas do cerebro, digamos que moi feminizadas, por decirlo de alguna maneira, e outras que non. E nun home podería haber áreas do cerebro que funcionaran dunha maneira máis típicamente masculina e outras nas que funcionaran dunha maneira máis femenina, se que iso ten algún sentido. Entón, isto parece como unha explicación moito máis complexa e moito máis acorde a que sabemos de neurociencia e de como funciona o cerebro, que estas explicacións tan totalizadoras nas que casi se dá a entender que existe como un cerebro femenino e un cerebro masculino. Sí, interesante o que comenta aquí Lady Graviton. Podría dicirse que se interpreta como causalidade cando en realidade quérese dicir correlación.
Sí, é dicir, eles ven causalidade no que realmente é unha correlación estatística. E este é un dos primeiros nesgos que se lles atribúen e ademais que é como estas cousas que en ciencia é como moi de caixón, non? Sobre todo en ciencias biomédicas que basicamente como todos os datos son estatísticos, non hai moi poucas conclusións que non sean estatísticas, pois estamos moi pendientes disto, non? Claro, non só iso, non só que eles vexan causalidade onde hai correlación, senón que incluso a correlación que observan é unha correlación leve, o sea, é dicir, o P que eles teñen é un P baixo, non? Entón, de alguna maneira, digamos que todos os sesgos que se poden dar nun estudo danse e non só non se fixo crítica diso, senón que iso pasou como a cultura popular como algo que é así, a ciencia di que as mulleres teñen un cerebro femenino e os homes teñen un cerebro masculino. Sí, sí. É curioso porque é así, parece que estamos falando de textos sagrados e non de estudos científicos. As mulleres son así e os homes son así porque di a ciencia ou estudos científicos cando primeiro que non é así e despois tratar algúns pseudoestudos, digamos, como se fora a Biblia ou calquera outro texto inmutable. Sí, efectivamente. E ademais, de alguna maneira, bueno, vou vos compartillar outro artigo aquí en pantalla que despois vos deixarei por aí o link que ven un pouco a redundar un pouco no mesmo, non? Vale, este outro artigo postula un pouco esta outra teoría que falábamos, non? De que determinadas áreas do cerebro pois poden funcionar dunha maneira ou ter unha maior ou menor actividade dende o punto de vista estatístico máis en homes ou en mulleres, pero iso pode variar segundo a área dentro do mesmo individuo, non? Que me parece unha achega moito máis interesante. Claro, ademais, isto a min recórdame un pouco que comentábamos antes, Javi, un pouco a estas ideas un pouco da frenoloxía, non? De cando se decía que as mulleres eran menos inteligentes porque o cerebro pesaba menos. Sí. Que o cerebro das mulleres pesa menos é un feito, pero non significa iso. Claro. Sí, ao final é que elevar as cousas ao teu terreo. Había xente que lle interesaba xustificar ese concepto de que as mulleres eran así, entón utilizaban o tamaño do cerebro para iso. Pero de feito non sei se había por aí na outra de ciencia, non sei se había unha infografía, ahora xa estou perdido, con respecto a iso, ao tamaño do cerebro ou algo así. Non recordo, porque como vin varios artigos dos que me pasaras, xa non recordo se... No outro de ciencia? Non sei, sí. Pode ser. Pode ser que estou buscando aquí no seu chat privado, a ver se se atopo. Pode ser. Non sei, non, continúa, non te preocupes. Do outro tamén chamaba a atención que me comentabas as diferenzas entre países ricos, países pobres, países desenvolvidos e non desenvolvidos, de como está a diferenza ou ese sesgo de xénero se é máis pronunciado ou non? Aquí di Janito que o cerebro das mulleres pesa menos porque non teñen alma. Efectivamente. As mulleres temos a alma externalizada. Sabes que hai pouco tiñamos un alma para todas. Entón, é como ter alma na nube. Entón, ese espazo non ocupa no cerebro. Claro. Entón, aí seguimos gañando porque é algo que temos xa externalizado na nube. Claro. Sí, o que comentas é moi interesante. Tamén se menciona no artigo de ciencia que amosamos antes. Fai referencia a un feito que tamén é real, non? Pero do que se extrae unha interpretación que a mí me parece un pouco chapucera, que é que comentouse moito, que seguramente algún de vos sabedes, que o tema este das mulleres e as carreiras STEM, non? Que as mulleres en xeral están infrarrepresentadas en carreiras tecnolóxicas, é maior
en países que a priori parecerían máis igualitarios, como por exemplo os países nórdicos, non? O sea, países como a India pues, teñen unha maior proporción de mulleres matriculadas en carreiras tecnolóxicas en contraposición a países como Suecia, Noruega, Holanda, que teñen menos mulleres en carreiras tecnolóxicas, non? Isto é así, isto é real, non? Pero claro, agora ven o de antes, non? Ven como lemos esos datos, non? Entón, houbo xente, di aquí Carmela, Alma para todos nos moi ben, como compartir a conta de Netflix, efectivamente. Sí, está ben, é un bo comentario. Ademais, eso tamén nos permite ter así unha certa telepatía entre nós. Claro. Entón, son todas vantaxes. Pois con este tema, ¿no? Que pode parecer así contraintuitivo, ¿no? Porque pensamos que a maior igualdade, as diferencias tamén nas ocupacións que escollen homens e mulleres como que se van compensar cada vez máis, ¿no? Entón, aquí saíron interpretacións moi variopintas, ¿no? O primeiro que se dixo foi que, precisamente en contextos de maior igualdade, as mulleres tiñan maior liberdade para optar por aquelas profesións para as que de forma innata tiñan maior, bueno, como que se sentían máis atraídas, non? Entón, aquí van un pouco unha teoría que tamén está agora moi en boga, que é isto de que os homes teñen máis interese polas cousas e as mulleres máis interese polas persoas. Ajá. Esa frase repítese moito, ¿no? para explicar pois, por exemplo, eso, ¿no? Porque as mulleres se deciden menos por carreiras tecnolóxicas, ¿no? Porque de forma innata teríamos máis interese polas relacións interpersoais que polos procesos ou polas dinámicas que teñen que ver con obxectos. Claro. Por eso se justifica tamén o tema dos cuidados e demais así, non? Claro, porque as mulleres teñen máis tendencia, por exemplo, a desenvolver profesións relacionadas co cuidado. Claro, isto despois foi moi controvertido, porque houbo, dende a propia comunidade científica, ¿no? bastante controversia con este tema e bastantes contestacións, ¿no? Entón, unha das cousas que se decía, por exemplo, era que... Si, di Lady Gravitón, ¿no? Porque somos cosificadas, efectivamente. Bueno, pero eso faría que as mulleres tiveran máis interés polas cousas que polas persoas, ¿no? Sí, é outra forma de verlo, sí. Si aquí, quero decir, eu creo que é como que calquera cousa se pode justificar con calquera outra cousa, ¿no? O sea, claro. Podes atopar unha explicación para case calquera situación que che encaixe co teu prexuizo previo, ¿no? Claro, perfectamente, sí. Claro, as explicacións así, digamos, alternativas que se deron, ¿no? Eran, por exemplo, que... Sí, a las womansplainers que vamos. Eran cousas do tipo de que, por exemplo, nos países en vías de desenvolvemento, ¿no? As carreiras tecnolóxicas están moi ben pagadas. Entón, que a perspectiva de beneficio económico funciona igual para os dous xéneros. Isto claro. Eu incluso diría máis, ¿no? Para moitas mulleres en contextos moi machistas, o feito de escoller unha carreira moi ben pagada pode ser unha maneira de escapar, ¿no? Da dependencia económica dos homes. Isto último é unha chega miña, pero vamos, sí que un pouco a explicación que se daba era que unha boa retribución económica pues, funciona igual para homes que para mulleres, ¿no? Outra explicación que se daba, que tamén me parecía interesante, era que pensar que nos países nórdicos non existe desigualdade, igual tamén é unha visión un pouco naif. Claro, evidentemente. É dicir, que se xan países máis igualitarios non quere decir que non exista desigualdade. Sí. É que eso vémolo, a nosa realidade é esa. Nós vivimos nun país que está totalmente desenvolvido, aínda coas súas eivas económicas e demais, e dependencias, pero, lóxicamente, sigue existindo esa fenda de xénero e sigue acontecendo o mesmo. Por exemplo, isto que comenta Janito, ¿no? De que a política é evidentemente centrada nas persoas e por esa regla de 3 debería estar copada por mulleres e non é así, ¿no? Claro, sí. É unha explicación que vale un pouco segundo nos conveña, ¿no? Claro,
Sí. Non, se afecta, é unha cuestión que afecta a todos os sectores, non é só a un. Hola, Diego, que tal? Nada, non pasa nada. Ti condena a violencia e tranquilo, non pasa Pero nada. condenamos a violencia contra as cousas tamén. Contra a materia, así en Contra a xeral. materia. Porque como as mulleres non nos interesamos polas cousas, igual non condenamos a violencia contra os obxectos. Eso Claro. contra as mocións de censura. O fallo de emisión. Por fin Sí, é certo, Diego. sí. Por fin fallou a emisión aquí. Caín eu e bueno. Creo que o mal de ollo estes de ecos de xigantes Funcionou, non? devolvéronolo. Non, é broma, é que... Nada, foi un momento, ademais, foi un fallo de emisión. Ademais, foi no mellor momento, que foi xusto cando facíamos transición. O sea que... Benvidos ao clube Tan das mal. emisións súas. Grazas. Gracias, Carmela. Sí. Pois Vale, sí, pois nada. pois sí, pois... Diego, se entramos no SEP. No, non somos tan irresponsables como para intentar entrar en ninguna página oficial mentras emitimos, porque es un desastre asegurado. En Renfe. Sí. En Renfe. Bueno, non intentedes, por favor, entrar no ACIS, que intentei eu pola mañán, que o tema este de alertas do sistema do Sergas e da Xunta e é, vamos, un auténtico labirinto. Iria, perdoa, ten cuidado co micro que cada vez que choca Perdón. fai o ruido, sí. Perdón, sí. Pois nada. Dámoslle entón, sigue cando queiras. Sí, a ver, pois nada, isto para min era un pouco a plasmación, ¿no? De como a ciencia é neutra, ¿no? Eu sempre digo que a ciencia é neutra, e digo así un pouco tamén por picar, ¿no? E por meter así un pouco de cizaña, pero claro, refírome a que o método científico é neutro, ¿no? Pero evidentemente a ciencia fana persoas, e fana persoas con sesgos, con nesgos e con prexuizos. Claro. E, por desgraza, o prexuizo en canto a xénero témolo todos en maior ou menor medida homes e mulleres. É dicir, tamén as mulleres temos prexuizos en canto temos prexuizos machistas, non? Sí. Pero de todas maneiras, sí que é verdade que isto afecta a todos os ámbitos da ciencia porque o nesgo pode afectar dende a como se deseña un estudo, a como se interpretan os resultados, a como se aplican despois os coñecementos que obtemos deses resultados. Non? Eu creo que isto era un moi bo exemplo de como o nesgo pode afectar a como se len os resultados, non? Pero creo que dende as ciencias aplicadas, non? Dende o biosanitario, pues, como que sempre nos interesa máis como se aplican. Non? Neste sentido, pues, en medicina hai, bueno, sabedes que isto non é ninguna novidade, pero pareceme interesante, non? Hai o grande debate de como os nosos prexuizos poden afectar a como tratamos aos pacientes, non? A como se deseñan as políticas sanitarias, a como se dotan económicamente unhas patoloxías frente a outras e tamén a como tratamos a unha persoa concreta cando entra pola porta dun sistema sanitario. Non? Creo que o exemplo máis paradigmático disto que coñecemos todos é o tema do infarto de miocardio. Eu, sí, iba che dicir antes, pensei que ibas meter iso porque tiña por aquí un paper que comentáramos sobre o principio que estabas comentando, segundo como se lean determinados estudos, a perspectiva de xénero, e segundo o xénero dos autores, prestan máis ou menos atención á análise de xénero se son mulleres ou homes. Non sei se tes por aí, había un paper, creo que de Nature. O de Nature, o de... O de 1.5 million medical papers. Sí, aquí o teño. Sí, estaba buscando. Este, creo, ¿no?
creo que hoxe nos pasamos papers por riba das nosas posibilidades. Bueno, se non dá igual, non? Eu era por non... Porque me parecía interesante iso da perspectiva de que as mulleres, na maioría, tiñan en conta esa perspectiva de xénero. Era este. Sí, ese sí. Efectivamente. Vale, por eso non quería... quería que non salieran as... Vale. Sí, efectivamente, claro, parece que, e isto creo que pasa en todas as disciplinas, ¿no? Como que parece que as cousas que nos afectan a mulleres son simplemente cousas de mulleres. Entón, sí que é verdade que tanto homens como mulleres temos este nesgo de xénero, pero os homens teñen moito máis, ¿no? Entón, este artigo, por exemplo, que é un Nature, que é unha cousa xa seria, ¿no? Di un pouco eso, ¿no? Que precisamente o xénero de quen revisa os papers afecta a como percibe o nesgo de xénero do autor. Claro, o sea, que as mulleres están como máis entrenadas ou máis avispadas, ¿no? Para percibir este tipo de nesgos. E, ao fin e ao cabo, bueno, pues pode ser razonable dado que nos afecta a nós, ¿no? Sí, sí. Bueno, aquí están comentando xa a segunda parte do teu comentario, así que se queres... Hai varios comentarios. Sí, que ademais que todo isto que me están comentando son cousas que son como moi hardcore no tema médico. Claro. Sí, bueno, vou empezar polo do infarto porque era o primeiro que mencionei, pero despois as outras dúas cousas que me comentades tamén. O do infarto seguro que o sabedes todos, entón non me vou estender moito, pero basicamente o tema é que o infarto recibe moitos máis fondos, estúdase moito máis por riba de outras patoloxías cardiovasculares que padecen máis as mulleres que os homes, precisamente porque padecen máis os homes e, ademais, homes moitas veces en idade laboral, ¿no? Que homes nas idades medias da vida, ¿no? Entón, este é o primeiro nesgo, ¿no? Parece que a investigación dirixida a patoloxías máis prevalentes en homes como que merece máis fondos que a prevalente en mulleres. Pero despois, aparte, cando de feito se produce un infarto e atendemos a un paciente con infarto, os síntomas máis considerados típicos do infarto son os que presentan maioritariamente os homes. Porque é outra presentación que tamén é típica do infarto, pero que padecen maioritariamente as mulleres. É dicir, nos homes, un infarto pois, é o que escoitamos todos, non? Moitas veces aparece como con dor centrotorácica irradiada a un brazo. Pero nas mulleres, moi frecuentemente, aparece como malestar na boca do estómago que se irradia cara arriba. Entón, esta segunda maneira de presentarse non é que sexa menos frecuente, sino que unha é máis frecuente en homes e outra é máis frecuente en mulleres. Entón, isto fai que moitas veces pasen desapercibidos infartos en mulleres porque non tiñan a presentación que chamamos típica, ¿no? Que non é atípica, simplemente é a masculina. Entón, isto fai que a supervivencia, ata hai pouco, polo menos, fose menor en mulleres que en homes en casos de infarto de miocardio. Decía aquí, por exemplo, Janito, o tema da fibromialxia, ¿no? Eu engadiría a fibromialxia e tamén todas as patoloxías de dor crónica. O sea, a dor crónica, que é un tema que a mí me parece tremendo, ¿no? Trátase de forma moi diferente se padece un home ou unha muller. É dicir, as mulleres son despachadas con máis analxésicos e menos probas complementarias, ¿no? Moitas veces, no caso da fibromialxia, que é unha patoloxía que efectivamente é moito máis prevalente en mulleres, quen a padece pois, é rebotada entre distintos servizos, moitas veces acaba en saúde mental, ¿no? Nunca ninguén lle fai pois, ninguna proba complementaria, ni ninguna exploración, máis aló de recetarlle analxésicos, ¿no? E coa esclerose múltiple pois, pasa un pouco o mesmo. Sabedes que as patoloxías autoinmunes, en xeral, son máis prevalentes en mulleres que en homes e tamén a esclerose múltiple. Isto fai que tamén os procesos de diagnose sexan moito menos exhaustivos, digamos, cando é unha muller que cando é un home o que o padece. Di aquí Carmela... Sí, ese comentario de Carmela, o dos estudos en animais que maioritariamente son machos, non sei se chegaras a dar dados por aí. Non sei se foi algo que che mandara eu. Sí. Non sei, Creo que non, estaba revisando agora, creo que non. Non, creo que falamos, pero que non... Sí, eu debino ver, pero perdón porque non o engadín no documento. Sí. Pero sí, é certo, sí, iso. Ben, sí, iso pasa moito. Temos un par de artigos que eu creo que sí que veñen ao caso desto que comentades, non?
que os estudos en animais moitas veces son en animais macho, pero que ademais os estudos en humanos tamén son humanos macho. Entón, moitas veces isto determina que posibles efectos secundarios en mulleres, que ademais estamos dicindo que, por exemplo, teñen unha resposta inmune diferente, ¿no? Se sean infradiagnosticados e infradetectados, ¿no? Por exemplo, no caso da COVID, vou poñer por aquí, pasa isto, ¿no? Que temos diferentes tipos de resposta inmune, que sabedes que, por exemplo, no tema da COVID hai dous temas co rollo da resposta inmune, ¿no? O primeiro é que a resposta á vacina, ¿no? Que parece que as mulleres como que se inmunizan máis, pero despois tamén no tema da COVID tamén hai un tema de autoinmunidade, que moitas veces parte do problema da infección por COVID é a resposta inflamatoria que produce o propio organismo, ¿no? Como unha resposta exagerada. Entón, isto, o sea, as mulleres terían a vantaxe de que a súa resposta inmune, cando son vacinadas, por exemplo, é mellor, pero terían a desavantaxe de que teñen máis probabilidades de producir unha resposta inmune exagerada, ¿no? E unha inflamación exagerada cando se contaxian de COVID. Evidentemente non se ten en conta iso, claro. Exactamente. No tratamento, non? Tamén. Claro, nin no tratamento, o sea, nin na vacinación, nin no tratamento. O sea, nin cando se produce unha vacina, nin cando se tratan pacientes concretas. O sea, nin na investigación, nin despois na aplicación desa investigación, que é un pouco o que íbamos antes, non? Sí. Di aquí a malvada profe, non? Nos Estados Unidos hai bastante controversia sobre como se avalía a dor nos pacientes dependendo da súa raza. Acontece algo semellante na avaliación da dor das mulleres frente aos homes? Claro, o caso da raza, a verdade é que non o coñezo moi a fondo. O tema da dor en mulleres e en homes sí que tende a avaliarse diferente, basicamente de dúas maneiras. Primeiro, aos homes pídense máis probas complementarias que as mulleres, é dicir, cando un home aparece cunha dor do tipo que sexa, enseguida se lle fai un electrocardiograma, un TAC, unha resonancia se necesario, tal, ¿no? E as mulleres moitas veces pois ou non pasan do nivel de atención primaria e non se lle pide ninguna proba, ou se se derivan a atención especializada, moitas veces tampouco se piden probas complementarias na mesma medida que se lles piden aos homes, ¿no? Iso por unha banda. Despois, recétanse, por exemplo, máis psicofármacos que analxésicos, é dicir, unha dor nunha muller enténdese que é algo de tipo psicolóxico, ¿no? Moitas veces, e moitas veces a dor nas mulleres está infratratada. É dicir, considérase como que exaxeran, ¿no? As síntomas da súa dor e que non necesitan tanto tratamento como necesita un home. Entón, pues, nese sentido, como que todo mal. Claro. Eu co tema da raza non podo opinar, non teño datos, non descoñezo. Iba a dicir unha cousa que igual é un pouco estúpida, pero é que a nivel ficción, porque non vivo nesa realidade, nin coñezo o sistema sanitario como para opinar diso, pero a nivel ficción, por exemplo, as series e películas que moitas veces nos chegan dos Estados Unidos, onde hai esa polarización das razas e demais, sí que é certo que moitas veces se fai esa denuncia en concreto das persoas negras que sofren un pouco o que estábamos comentando, que tamén sofren as mulleres na diagnose de certas enfermidades e demais, que en concreto non sei decir unha enfermidade ou como a sufren exactamente eles, pero sí que lles como que lles afecta, non? Que ese nesgo que non se pode saber exactamente por que motivo, pero utilizan de referencia o home branco e sí que lles afecta tamén. Claro, é que realmente, o sea, é un pouco a mesma circunstancia, non? O sea, o problema de tomar como patrón estándar, non? Como vara de medir, digamos, ao varón branco heterosexual, atreveríame a engadir, fai que todas as outras realidades queden un pouco como opacadas. Claro. E que nos comportamos como con unha especie de anteolleiras ante organismos que responden de outra maneira. Sí. Di aquí Adrián, segundo o que di malvada profe, no eido da nefroloxía existe este debate e como a función renal e a súa perda varía entre poboación negra e branca, por exemplo, non?
Sí, Sí, eu aí, pois sí seguro. que, o sea, o tema da poboación negra sí que non, Non, sí que o tampouco. descoñezo, pero Repito, sí. eu sei o que moitas veces, pois iso, de ver a nivel ficción que existe ese problema, no que teñen determinadas cuestións que sí que se lles diagnostica como diagnostican a unha persoa branca que non ten as mesmas condicións, digamos. Exactamente. Di aquí yo que se vai po carallo a metade dos homens que traballan, non lle vai quedar outra que traballar os xefes e iso non o queren. Por iso simplemente investigase máis, non en tema de sexo, senón de puro capitalismo. E contesta Coleóptera o caso que as mulleres tamén traballan, efectivamente. O sexismo ás veces supera incluso a lógica capitalista. Sí, eu creo que sí. O sea, eu creo que ás veces Sí, é o transversal, nesgo... non ten que Sí, ver, sí, no, claro. pero aparte eu creo que o nesgo de xénero o sea, incluso ás veces os máis capitalistas son machistas como xa incluso contra eles mesmos. O Sí, sí. sea, é como, o sea, que se perjudican eles mesmos, ¿no? Porque, o sea, hai cuestións que tampouco lles benefician aos homes. Non, claro, E que ainda claro. así funcionan Non, os non. prexuizos machistas, ¿no? Mm. Non sei, por exemplo, unha cosa da que falábamos antes, ¿no? Con este tipo de cousas, por exemplo, o tema que a min tamén me preocupa moito, o tema do suicidio, ¿no? Do suicidio, do alcoholismo e tal. O sea, son patologías que afectan mayoritariamente a homes, ¿no? Que teñen que ver probablemente con peor xestión emocional que tampouco socialmente o sea, se promove, ¿no? Que os homes teñan unha boa xestión emocional. O sea, é un produto para min do patriarcado e do machismo e da sociedade patriarcal, pero que lles afecta negativamente a eles. Claro. Entón, a eso me refiro, ¿no? Que incluso, o sea, o nesgo machista é incluso máis forte moitas veces que o propio beneficio capitalista ou que o propio beneficio dos propios varóns. Sí, sí. Bueno, ás veces hai esa guerra do último contra o penúltimo, entón... Sí, sí, completamente. Non O sei a tema que do se idioma, refire ese o tema do idioma cambiante, na verdade. Non sei. Se podes aclarar un pouco máis. Entender un pouco a túa... Sí. Desenvolve a túa pregunta. Eu con isto, nos nesgos de xénero que estabas falando agora, aplicados ás patoloxías sufridas por homes ou por mulleres, ti como psiquiatra que o saberás ben, nas enfermidades mentais tamén acontece isto. É dicir, hai enfermidades que, non sei, esquizofrenia ou depresión ou tal, que se utiliza o mesmo tratamento con homes e mulleres? Ou se hai enfermedades que padecen máis as mulleres que os homes? Non A sei ver, como... aí, por exemplo, eu creo que un exemplo máis claro, a ver, en saúde mental hai 1000 rollos deste tipo, o sea, hai 1000 problemas co tema do xénero, ¿no? E de como adxudicamos o diagnóstico moitas veces en base a prexuizos de xénero e como os tratamentos, isto que dicen, por exemplo, de tratar a dor con psicofármacos, ¿no? Tratala, é dicir, sí que hai psicofármacos que van ben para a dor, pero isto non é unha cuestión de homes ou mulleres, ¿no? Senón que, digamos que adxudicamos ás mulleres malestar psíquico con máis frecuencia que os homes. Pero, por exemplo, o caso da depresión, sí que é un caso que para mí é moi paradigmático, ¿no? A depresión sempre escoitamos e aparece en todos os libros de psicopatoloxía que é máis frecuente en mulleres nunha proporción de 2:1, é dicir, é o doble de frecuente en mulleres que en homes, ¿no? O que pasa que agora, por exemplo, estás empezando como un pouco a revisar este concepto, ¿no? Entón, hai varias eivas deste tipo de conclusións ás que se chegan, ¿no? Para decir que é máis frecuente en mulleres. Sempre se dixo que era por unha cuestión hormonal, ¿no? Que as hormonas facían que as mulleres pues, tivésemos unha maior predisposición a padecer depresións. Isto pode ser parte da explicación. Eu non nego que poda existir ese factor, porque é un factor que existe e que, o sea, é evidente que as diferencias hormonais existen, ¿no? Pero volvemos un pouco ao salto a conclusións de hai diferencia hormonal, a diferencia hormonal explica este outro factor, ¿no? Claro. Ese salto non o teño tan claro. Entón, hai investigadores e científicos que o que din é que se cadra estamos falando de cousas diferentes. É dicir, se cadra estamos falando de que, por exemplo, os homes consultan menos en xeral, ¿no? Manifestan menos o seu malestar psíquico, ¿no? E despois que é moi probable que cando os homes padecen depresión o que vemos sexan outro tipo de sintomatoloxía. Non tanto tristeza, senón, ás veces, pois, agresividade, consumo de sustancias, alcoholismo. Entón, se cadra unha grande parte desas outras patoloxías que non estamos englobando no caixón mental de depresión,
sí que sexan síntomas depresivos que os homes expresan de outra maneira. Polo que sexa, por un factor hormonal que ten que ver igual coa impulsividade da testosterona, que pode ser, ou por factores socioculturais que fan que os homes teñan máis dificultade para expresar malestar psíquico por unha serie de preconceptos sobre que iso é pues, ser débil ou ser menos valioso como persona ou rollos deste tipo. ¿No? Entón, ese podría ser un factor. ¿No? E despois, o outro factor que tamén se está comentando é as condicións de vida das mulleres son peores. O sea, as mulleres teñen máis paro, máis precariedade laboral, peores empregos, peores pensións, sufren máis violencia. Entón, isto podría explicar unha parte dos diagnósticos de depresión que estamos vendo e non é nada que teña que ver coa bioloxía. Entón, sen descartar a hipótese hormonal, ¿no? En ciencia moitas veces as cousas teñen moitas causas, ¿no? Son multifactoriais. Entón, ás veces quedarnos simplemente con que as hormonas nos volven tolas, ¿no? Ou nos fan deprimirnos, pois igual as hormonas teñen algo que ver, pero igual non son o 100% da explicación. Claro, sí, é que é moi simplista, non? Decir, esa revolución de hormonas nas mulleres, cando os homes tamén, evidentemente, temos hormonas. Sí, claro, sí. Non estamos exentos delas. Sí, ás veces parece que só as mulleres temos hormonas, non é unha cousa? Claro. Sí. Di idea, non? Tamén está a cuestión de que os homes adoitan tardar máis en acudir á atención primaria, porque é que ser machos e sufridos, e iso fai que as patoloxías se collan máis tarde e sufran máis dificultades. Efectivamente. Sí. É moi curioso porque as mulleres utilizan mellor os servizos sanitarios, é dicir, consultan antes e consultan preferentemente en atención primaria, que é o que se supón que se debe de facer, non? E os homes tardan máis en consultar e cando consultan moitas veces xa é por urxencias e en cambio percíbese como que as mulleres son ultrademandantes do sistema sanitario e que van por tonterías, non? E realmente é ao revés. O sea, as mulleres utilizan o sistema sanitario mellor que os homes. Consumen menos recursos e tratan as súas patoloxías de forma máis precoz. Sí, claro. Que ademais é unha cuestión cultural, ao final. Totalmente. Non mostrar esa debilidade. Porque ao final é o que pensas que che vai facer home, non? Eu non podo enfermar. Tamén un pouco o rol ás veces de proveedor, non? Os homes moitas veces levan moito peor o tema de non poder traballar, non? Incluso unha baixa levan o peor que as mulleres. E é porque, digamos que afecta moito máis a súa idea sobre si mesmos, non? O seu núcleo de personalidade, por decirlo así, que as mulleres. Para as mulleres moitas veces o laboral é un factor e pode ser un factor importante, pero non nos define como personas, non? Mais aló do traballo temos outras facetas. E isto obviamente é completamente cultural, non hai nada de biolóxico nin de hormonal nisto, non? Sí. Di cambiante como o tema da raza. Sí, supoño que Supoño que se referirá ao tema do idioma. Sí. Non sei se te refires a cando, por exemplo, o tema de falar en galego ou en español, ou no caso de Estados Unidos falar español ou inglés, non sei se te refires a iso. Sí, non sei. Sí, te decía tamén, bueno, Nuria Spasandín, o comentario de Carmela, que estou totalmente de acordo con ela, que o que dixeches é super interesante, iso está claro. Escoitar a Iria falar deste tipo de cousas, e ademais relacionadas coa medicina, eu, como estou facendo, levamos máis dunha hora e simplemente estou cos ouvidos ben abertos, prestando atención. Bueno, vos cortádeme cando me pase. Non. Eu tiña a sensación de que podía falar infinito e tampouco cuestión. É super interesante, de verdade. E que di, Nuria? Credes que estes sesgos veñen do que ven herdado dos últimos anos e que a partir de agora, co camiño cara a igualdade, se vai a equilibrar e variar próximamente? É dicir, que se en gran parte educacional e das situacións sociais ao longo dos últimos séculos, pero que vai a variar notablemente co noso cambio. Non sei se contestarche o que quero pensar ou o que realmente penso. Ti que pensas, Javi? Non teño nada claro. A ver, pois eu creo que aquí sí que estás ti en mellor posición para opinar porque és un home do século XXI, non? A ver, vou ler outra vez para volver a pensar. Crees que estes nesgos non veñen os últimos? Se vai a equilibrar, bueno...
Non sei, non o teño nada claro, a verdade. Non, comenta ti porque non quero meter a pata. A ver, eu creo que vamos polo bo camiño, é dicir, o sea, eu creo que nós non somos a xeración dos nosos pais nin a xeración dos nosos avós. Entón, nese sentido, Non, a ver, creo que a evolución é en positivo, non? Por moitos paus nas rodas que nos queran meter e por moitas cousas alarmantes que vexamos, pois eu creo que a evolución é en positivo. Agora ben, que iso vai a ser todo rápido que nos gustaría? Eu creo que, por desgracia, non. É dicir, eu creo que isto, por exemplo, que comentábamos na primeira parte, non? Dos mitos sobre o cerebro das mulleres, o cerebro dos homes, tal, é unha desas cousas nas que, digamos que o pensamento patriarcal vai como mutando, non? Como se fora unha especie de virus que vai mutando e adquirindo cada vez novas formas para, ao final, acabar dicíndonos o mesmo. Entón, é como que nos vemos obrigadas unha e outra vez a rebatir argumentos lixeiramente diferentes, pero que ao final son o mesmo, non? Nese sentido, eu creo que o camiño vai ser moito máis difícil e moito máis lento do que nos gustaría, pero que está sendo un camiño cara adiante, creo eu. Eu tamén son moi optimista, Eu na primeira onda pensaba que xa estaba listo, sabes, que se iba a acabar el COVID, entón tampouco os fides moito de min. Sí, a ver, que hai un condicionante hereditario de certas ideas a nivel cultural, pois sí, porque pero como ao final é unha estructura, non? Que é o que moitas veces se fala dende o feminismo, que esa estructura patriarcal ou heteropatriarcal que condiciona as nosas vidas, queirámolo ou non, pois evidentemente a cousa vai levar tempo e bastante tempo e para que haxa avances, pois ten que seguir loitando o movemento feminista. Sí, dende logo. Por desgracia, pois eso, non é tan fácil. Mira, tamén teño aquí este que me pareceu moi interesante cando mo mandaches, Javi, que vai sobre o tema do nesgo, pero no referente ao recoñecemento que se dá aos científicos, homens e mulleres. Ah, sí. Sí, Sí, isto é do efecto Mateo e o efecto Mateo. Matilda. Sí, Sí. o efecto Mateo e o efecto Matilda. Isto vino no directo que comentamos ao principio de Feminismo na Ciencia, das xornadas que fixeron en Twitch en galego, con Carmela, con Isabel, con Estíbaliz e con Andrea, que bueno, volvo a recomendar outra vez porque eu aprendín un montón de cousas e está moi ben, pasas enseguida, é unha horiña e pico, hora e media ou un pouco máis, está moi ben. E nada, nisto creo que fora Estíbaliz Espinosa quen comentara que era o efecto Mateo e despois o efecto Matilda, pero o efecto Mateo basicamente é pois bueno, está sacado do Evanxeo de Mateo, creo que 12-13, unha cousa así, que basicamente é que quen moito ten ou quen moito posúe, se lle dará máis e quen pouco ten, se lle quitará. E basicamente isto aplicado a ciencia, neste caso, é que quen máis publicacións ten, máis prestixio vai ter, máis lonxe vai chegar e demais. Entón, este artigo basicamente facía referencia a iso. E penso que se aplicaba, non me acordo agora o científico, non sei se está por aí Darío do Son das Ideas, e se me pode dar, había... Sí, non, había... A referencia que creo que se facía era que, bueno, había un científico, un físico previo a Stephen Hawking, non me acordo agora o nome, tedes que perdoar, que fixera unhas achegas nas que Hawking despois completara, e digamos que Hawking foi o que maior relevancia colleu, máis citas tivo en artigos, máis publicacións fixo, e demais, este home non o coñecemos. Evidentemente,
eu son a prova de que iso. Igual se busco o nome, igual o coñecedes, non me acordo, despois miro, pero bueno, este home en concreto non pasou a ter esa relevancia, e Hawking sí. E viña a decir iso, que cantas máis mencións, cantas máis publicacións tes e demais, máis vas escalando e funciona así o sistema. E para iso, enlazado, despois, nos anos 90, creo, fixérase famoso o do efecto Matilda, que non sei se o tes aí ou se o queres comentar ti. Sí, tiñamos incluso o vídeo, creo, non? Sí. Sí. Bueno, o efecto Matilda, un pouco, explico vos de que vai e despois poñemos o vídeo, se vos parece. A ver, o que describe o efecto Matilda basicamente é como as mulleres son, de alguna maneira, borradas do coñecemento científico, é dicir, as súas achegas son menos coñecidas, atribúense con máis facilidade a colegas varóns e quítase desimportancia, non? Entón, temos casos como moi así evidentes como de Rosalind Franklin, non? Que foi ignorada como co-descubridora de ADN ata aí pouco. A min hai un caso que me flipa, que, non sei, estou un pouco obsesionada con este tema, pero que é o, por exemplo, de Vera Rubin. Vera Rubin é unha astrofísica que descubriu a materia escura, ojo aí, sabes? E esta señora é prácticamente descoñecida e morreu con 80 e pico de anos sen o premio Nobel. Sí. Entón, é dicir, todos sabemos o que é a materia escura, todos os que nos interesa a ciencia sabemos o que é, pero ni Dios coñece a esta señora. Sabes? E descubrí algo que é basicamente pues, o 50% do universo. Non, que ademais a mí parece tamén moi simbólico, non? Que descubres o 50% do universo e como pertences ao 50% da raza humana que non importa, pois ni Dios te conoce. Claro. O sea, que o caso este, e vai un pouco por aí, non? A proporción de científicas versus científicos nos libros de ciencia, por exemplo, pois é bastante escasa. Sí. Di malvada Lisa Meitner, por exemplo. Meitner, ¿no? Sí, todo así. Perdón, un momento. Iba a decir que tiña aquí apuntado o físico do que estaba falando, que é Jacob Bekenstein. Non sei se che soa. De nada. Claro, a ti tampouco, claro. No. Pois iso. Pois foi un físico teórico que entre 1973 e 1974 sentou as bases da termodinámica dos buracos negros e que despois, entre 1973 e 1975, Stephen Hawking, sentou as bases cuánticas para dar verosimilitude ás teorías de Bekenstein. Entón, unindo a teoría cuántica coa relatividade xeral. E por iso decía, o efecto Mateo é iso, o que pasou a ter máis citas e a ter máis publicacións, a facerse famoso foi Stephen Hawking, pero este home que puxo, digamos, a base da que Hawking desenvolveu esas teorías, pois non o coñecemos, digamos, ou non é tan famoso. Di Lady Gravitón que achegou as probas experimentais e di tamén que ven máis do 50% do universo. A materia e a enerxía escura son preto do 95%. Flipas. Sí. A materia escura, unha minucia, nada, un detallín. Non sei se comentaches antes, perdón, cando estabas falando do efecto Matilda, que o de Matilda é en honra a unha sufraxista, creo, non? Sí, pero a verdade é que... Matilda Joslin, se non me equivoco. Matilda Joslin, sí. Mira, deixanos aquí, vea un link nos comentarios. Como as Matildas. Pois se queres poñer o vídeo... Podemos poñer o vídeo, se queredes, sí. Este é un vídeo da compañía de teatro A Panadería, que está super ben o que fan, son 3 mulleres, falan disto, e creo que se titula, para que o atopes por aí, Cousiñas de mulleres. Cousiñas de mulleres, sí. E fala disto, do efecto Matilda, con destacadas figuras destacadas no mundo da ciencia. Así que nada, se queres, cando... Imos velo. Se és muller, ven estudar á universidade. Poderás facer cousiñas de mulleres, como xa fixeron nos seus días mulleres bonitas como Marie Curie, Hola, Ángela Ruiz, Olimpia Valencia
Hola. Ou Tabita Badí. Que estás a facer, Marie Curie? Zarangalladas. Descubrindo elementos radioactivos como radio de polonio para dar paso á física atómica nuclear. Falando de radioactividade, estás radiante. Grazas. Oh, Ángela Ruiz, con que estás enredando hoxe? Unha babecada, deseñando un prototipo de enciclopedia mecánica que renove os métodos pedagóxicos. Falando de deseño, un colar precioso. Sí. Que estás facendo, Olimpia Valencia? Chambonadas, sendo a primeira muller licenciada en medicina e con premio extraordinario. Falando de medicina, o fillo para cando? Pronto. Oh, Tabita Babí, que estás? Nada serio. Creando un sistema de rodas giratoria e dentes postizos. ¡Voutes esnaquizar!